Ola, boas, son Marta Cortiza, son sumiller, non sei, de Can Roca en Girona, pero como vos podes imaginar, escoitándome falar, son galega. Bueno, estou moi contenta de voltar a casa, de estar aquí no Ribeiro en estas xornadas de vitivinicultura que organizou o Museo do Viño de Galicia. E hoxe, como xa dixen na miña charla desta mañá, é unha festa poder xuntarnos, debatir e aprender de todos. Polo tanto, nada, foi un día espectacular, con un clima precioso, disfrutando desta terra, do Ribeiro, do seu viño e da súa xente. Esta mañá intentei poñer pinceladas sobre o que sería para min o meu Ribeiro soñado, un Ribeiro que en realidad non estamos lonxe del, pero que sí que necesitamos pensar en grande, viaxar, escoitar, observar, catar moitos viños do mundo para poder coller aquelas cousas que poden ser interesantes para a nosa zoa e para, crecer, seguir compartindo un territorio precioso, pero de unha mirada máis amplia.